Catoira volve instalar cartéis que indican a prohibición do baño na lagoa onde hai uns días falecía un rapaz. Uns cartéis que foron arrincados en varias ocasións. Estánse a respetar desta vez? Como se pode evitar outra traxedia? Volvemos a Pedras Miúdas, hoxe no termómetro. 12:08 do mediodía, seguimos en directo aquí no termómetro. 5 días pasaron da morte de Uriel. Imposible esquecer esta traxedia que puso de manifesto os perigos desa lagoa aí en Pedras Miúdas, de fondo inexplorado. Caldas de Reis segue conmocionada pola tráxica morte de Uriel, o rapaz de 14 anos que afundiu nunha lagoa de Catoira a semana pasada. Juan está moi mal, está moi afectado. E a familia tamén, e todo o mundo está moi afectado. Así se expresaban este venres no termómetro dúas amigas de Uriel. Todo sucedeu o pasado xoves, cando un grupo de adolescentes pasaban a tarde na lagoa das Pedras Miúdas, localizada nunha antiga canteira de Catoira. Estábanse botando a auga dende as alturas. Cando chegou a quenda de Uriel, non saiu á superficie. E dixen, va, se me a coña, porque sempre que andaba a bromear, de repente díxome, Uriel morreu. Quedei sen poder falarse nada. Ao parecer, puido caer nunha mala posición. É un dos maiores riscos que se poden correr ao guindarse a auga dende alturas elevadas. Esta é unha actividade reservada a profesionais. Para romper o que se chama a superficie propia de agua, pois pode ser como se cairá sobre un bloque de cemento. Cando hai estes saltos dos clavadistas que se tiran dende tantos metros de altura, sempre hai como un chorriño de auga que cae na propia auga onde vanse tirar eles para romper esa tensión superficial que hai na auga e que o impacto sexa menor. A mala sorte cebouse co rapaz de Caldas, que desapareceu baixo as profundidades dunha lagoa con mala visibilidade baixo as súas augas. Os servizos de emerxencia tiveron que traballar horas para poder sacar a Uriel dunha lagoa na que xa estaba prohibido o baño. Tomaránse as medidas precisas para que esta traxedia non se repita. 12:10. Que ambiente se respira hoxe aí en Pedras Miúdas, en Catoira, Fátima? Pois estamos cun veciño de aquí da zona de Catoira, estamos a caronciño desta lagoa de Pedras Miúdas onde ocorreu o suceso fai uns días. Fernando, como estades aquí en Catoira? Pois cun estado de ánimo de pena, tristeza, polo acontecido este días aquí en Pedras Miúdas. Seguides consternados, non? Entendo en shock. Claro, sempre hubo risco desto, agora pasou un accidente, que é un accidente grave, claro, estamos todos con tristeza aquí en Catoira. Dende entón, e tamén estamos vendo estes cartéis agora que volveu poñer o Concello, pensas que a xente deixou de vir por ese suceso tamén pois polos cartéis que pon agora prohibido bañarse? Bueno, os cartéis sempre hubo. O que pasa que arráncanos para a seguridade dos que veñen aquí a bañarse, arráncanos así, se chega calquera a chamarlle a atención, pois non había cartéis, cúbrense as espaldas. A ver, o peligroso desta lagoa en sí non é o baño, o peligroso é tirarse dos acantilados que temos aquí, que ese é o realmente peligroso. Accidentes hainos en todos os lados, hainos nas playas, hai accidente no tren, e non por eso se ten que cerrar nin unha playa nin un tren. Aquí nas redes sociais últimamente dinse había que cerrar a canteira, eu penso que non, que estamos nun error, porque este entorno maravilloso que temos aquí en Catoira é para disfrutalo, ven xente de moitos lados, temos que preservalo e disfrutar do que é o entorno maravilloso que temos aquí de Pedras Miúdas. Pero estes días, polo de pronto, non se achegou tanta xente como de normal. Xente sempre hai paseando. Agora na temporada de verano, cando máis afluencia ven, é un accidente, hai que asumilo e hai que ser coherente co que unha persona fai. Pois gracias por atendernos, Fernando. Agardamos que os que se cheguen aquí, pois por suposto, fagan caso aos cartéis, non se bañen.
cartéis, grazas Fátima, perduren e non se arranquen agora que se volveron a poñer. Claro, é que, a ver, é unha zona, Patricia, que creo que o mensaxe que hai que lanzar é que non hai ningún problema por visitar os arredores, non? Que os salientaba outro día o alcalde, o sea, o problema non é pasear por esa zona que é fermosísima, o problema é que non está permitido o baño. O sea, é un engadirio que decía Fernando, é que nin lanzarse nin bañarse, o sea, que aí é para mirar e xa está, non? Pero claramente, ademais, eu creo que non se lle pode acusar o Concello de deixadez neste caso porque levan anos poñendo os cartéis, cada vez que os sacaban volvendo a colocalos, incluso puxeron unha especie de valla e a xente que quería bañarse e lanzarse rompía, facía uns buratos na valla que ao final tiveron que acabar retirando. Entonces, isto non é responsabilidade do Concello, nin porque non este ben sinalizado, nin porque non este ben delimitado. Somos responsables das nosas accións, é certo que estamos falando dun menor, pero hai que facer uso dos espacios para o que están pensados. Exacto, claro. E non para outras cousas. Exacto, porque aquí, isto que pasaba neste lugar, non? Que ian excursións, non? A lanzarse daí, subilo nas redes sociais, non? É dicir, que esta tragedia, non? Imaginamos todos esa familia que estará rota, pois que polo menos serva para que non se volva a repetir, Héctor. Claro que, de feito, contábalo un veciño do pobo, contábalo aquí no programa, non? Que realmente veía como chegaban grupos de chavales casi en excursión a lanzarse durante toda a tarde, a bañarse, que era algo que ocurría de xeito habitual, a pesar dos cartéis que continuamente arrancaban. E a verdade é que neste momento para a familia ni para os amigos non hai consuelo, non? É moi difícil levar un duelo por un proceso así, por algo moi complicado. Pero, bueno, esperemos que o tempo pois que lles axude a compañía e ao cariño do resto dos familiares e dos amigos e axude a leválo un poquinho mellor. Pois sí, sen dúbida, sumámonos de feito dende aquí, dende o termómetro, a esa aperta cariñosa, a ese irmán, a Juan e a toda esa familia. Bueno, continuamos.